Ola, teño que dicir que estou desfrutando e aprendendo moito dos procesos de Ourense en Común. Preséntome a estas primarias porque creo que son unha persona que representa unha parte da poboación e que somos a xente do común os que podemos e debemos xestionar a administración municipal. Moitas gracias.